Xa a pasada semana o colectivo Noia Limpa daba a voz de alarma ante a masiva chegada de pellets de plástico ao litoral do Barbanza e Muros Noia. Algúnas praias como as de Seráns e as Furnas, no Son ou Espiñeiri de Balieiros en Ribeira aparecían cubertas por un manto branco deste material moi contaminante. Trátase de pequenas boliñas de microplástico que se utilizan para a elaboración de outros produtos cun alto risco para a biodiversidade. Destaca ademais a dificultade que implica a súa retirada, posto que o seu reducido tamaño, similar ao dunha lentella, facilita que se mesturen coa area. O parecer, o vertido provén dun barco que perdeu a carga que transportaba a propiedade dunha empresa con sede en Polonia, que xa manifestou a súa intención de asumir as tarefas de limpeza, segundo informou a delegación do Goberno en Galicia. Sen embargo, ata o momento son os concellos e os grupos de voluntarios os que están a facerse cargo da retirada do material, que continúa a estenderse sen control e nos últimos días xa alcanzou tamén a Costa de Muros.